de como das orixes da miña escrita, en fin, xa queda eso un pouco lonxe, porque estamos falando, que barbaridade, casi de medio século. Entón, que eu recordo así daquela partida hacia a literatura, eu situo máis ou menos alá polo ano 56, 57, e que empecé a escribir de un modo informal, mentras ou en lugar de estudiar, e, bueno, despois xa fui entrando un pouco máis en serio cando estaba en Oviedo na universidade. Entón chegou o meu anuncio que se convocaran as festas minervais en Santiago, e ali fixen un poema, me parece que era sobre a Catedral de Oviedo, coa sorte de que me premiaran cun accésit, e aquilo foi suficiente como para que aquel humildísimo premio foi como para que empezase en min a xurdir unha intención xa e claro, seguín escribindo, presenteime no ano 59 ás Minervais outra vez, e ese ano conseguín os primeiros premios en poesía galega e o primeiro premio en poesía castelán. Aquilo foi unha data moi significativa na miña vida, porque a partir desa igualdade de posición, de primeiro premio en castelán, primeiro premio en galego, entón eu decidín xa por sempre escribir só en galego naquele ano. As Minervales foron, por tanto, non só para mí, compañeros da miña xeración que empezaron a presentarse e escribir apenas uns anos antes, foi unha cuestión clave, porque foi o que nos vehiculizou, os que nos dirixiu hacia, ou nos centrou nunha vinculación coa literatura, coa literatura galega, coa nosa literatura. Había convocadas en outras linguas, había quen se presentaba a español, ou despois se incluiu o catalán, pero eso foi así o tempo máis que eu teño máis consciente de empezar a escribir. A partir daquele momento xa non parei. Sou un home que escribe que reflexiona moito sobre o que escribe, non son un home un paridor de libros. En fin, o meu primeiro libro que destos que hai poemas destos saliu no ano 67, e foi porque me presionaron, pois, amigos moi próximos a min, e bueno, venga, que xa ahora isto que é. Entón rompí moitos poemas, pero os que saliron foron o que dieron corpo ao pé de cada hora. Bueno, a partir dali xa, pois hasta hoxe, que estou aquí sentado cos meus 71 anos ás costas.